E pasamos agora xa ao Carballiño. O Concello enviou ao Ministerio de Transporte a solicitude para levar a cabo unha mellora e urbanización na Nacional 541. Espéranse varias melloras. Falamos hoxe co alcalde para que nos fale un pouco máis sobre este tema. O Concello do Carballiño solicitará ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana que acometa o proxecto de humanización da Nacional 541, o seu paso pola zona urbana da vila. O Concello redactou o proxecto de construción que contempla un orzamento base de licitación que supera os 750.000 euros e agora será remitido á Secretaría Xeral de Infraestructuras. O proxecto inclúe o tramo dende o cruce ca estrada do Irixo e o cruce ca estrada de Astureses. O Concello está en disposición de asinar o acordo co Ministerio. A cambio da execución da obra, a Administración local carballiñesa asumiría a xestión do tramo que comeza na Glorieta, onde se unen a AG 54 e a Nacional 541 ca Rúa Ourense. Está xa feito o proxecto, eu xa tuve unha primeira reunión co subdelegado do Goberno e cos técnicos de fomento para que lle botaran unha revisión. Básicamente, pois, a obra consiste en dotar de beiras rúas dende o que é a carretera do Irixo, ampliar as existentes, as que van po Cornuval. Hai que pensar que o Cornuval en pouco tempo vai ser un centro de atracción de moito cidadán, no sentido de que pali vai o que vai ser o INEM, o que vai ser a xestión de todo o que é o paro, e chegaría ata a rotonda, ata o cruce de Toscaña, donde vai unha rotonda e prolongaríase pola mão direita ata a urbanización de chalés que hai antes da gasolinera. Ese é, digamos, o proxecto esencial, con humanización, con árbores, con, bueno, unha avenida que é necesario, sobre todo, por aumentar o que é a seguridade vial. Tamén se contempla no mesmo a creación dunha glorieta na intersección da Nacional 541 ca estrada o Carballiño Astureses, co que se pretende substituir esta intersección, co obxectivo de mellorar a seguridade vial nunha forma moi importante. Tamén se realizará un alumeado de todo o tramo con columnas e luminarias tipo LED, neste caso na parte tamén da avenida 25 de Xullo. Bueno, aí é unha actuación xa máis de seguridade. Hai reforzar o que é a iluminación dos pasos de cebra, mellorar a súa sinalización, basicamente por disminuir a velocidade e os riscos de accidente que xa ten habido nesa travesía. Estas obras solicitadas súmanse ás anunciadas nos últimos días que prevén unha actuación no casco urbán, ca mellora da Rúa Carreira e varias rúas colindantes. Con esta actuación preténdese solucionar problemas co abastecemento como derivado de pequenas inundacións en épocas de choivas. O alcalde tamén nos falou máis sobre este proxecto. É unha obra que leva todo o que é a renovación do saneamento e a derivación das pluviais. Como ben saben os veciños, sobre todo os dali, no que é o principio da carreira, sempre había problemas de inundacións cando chovía, estancábase ali a auga. Entonces, bueno, trátase de meter todo o que é o saneamento e as pluviais xa directamente hacia o Carrás e, ao mesmo tempo, humanizar o que é a rúa. O tramo primeiro, dende a confluencia que a Rúa Aldara ata o primeiro cruzamento, vai a ser unha zona con beiras rúas amplas, con un solo sentido de circulación, sin aparcadoiros, e despois renovarase o conxunto da Rúa da Carreira, así como a Plaza José Benito Valeiras, que está ali no fondo da carreira, e a Rúa Xoán de Cusanca, que é a que vai, para que a xente entenda, pola mão direita do Bar Casablanca, e o tramo final de Ramón Aller, Ulloa. Ali tamén levar a beiras rúas, levar a saneamento novo, levar a abastecemento novo, e, bueno, é unha obra que saliu licitada en 250.000 euros. Penso que lle vai a pegar un cambio importante a esa parte do pobo e que entroncaría no seu momento pois que a ampliación do que é a estrada que dende Correos levaría ali ao fondo da carreira.